días, comezamos o pleno ordinario, hoxe 5 de xuño de 2025. Vamos co primer punto, que sería a aprobación da acta da sesión anterior do 18 de 3 do 2025. Algo que decir? No. Bueno, pois pasamos a votación. Votos a favor? Unanimidade. O segundo punto da orde do día, aprobación da conta xeral do exercicio 2024. Bueno, pois isto simplemente hai que remitir, como pon aí, que tenes na documentación, render a conta xeral aprobada e a toda a documentación que integra a fiscalización do Tribunal de Contas, é un mero trámite burocrático, e por eso hai que votar para aprobar o que consideréis da conta xeral do exercicio 2024. Algo que decir? Votos a favor? Unanimidade. O punto... vale, o primeiro, non? Bueno, o punto número 3 sería a aprobación provisional se procede da modificación da ordenanza fiscal reguladora da taxa do abastecemento da auga. Vamos a ter que retirar ese punto da orden do día pois por un motivo de que ayer detectamos que no tema das taxas non estaban correctas, houve unha mala transcripción á hora de facer a ordenanza, entón pois temos que retirala porque evidentemente non corresponden ao que se traía para a súa aprobación neste pleno. Entón, pois, bueno, retirámola. Non sei se tedes algunha cousa que decir. Vale, bueno, queda, eso é, vai a quedar sobre a mesa para o seguinte pleno, pois trarémola xa cas correccións e se vos pasará como toda a documentación para os plenos. O punto número 4 é se procede da ordenanza municipal reguladora da corta e saca da madeira no concello de Vilar de Bos. Vale, esa é unha ordenanza que propuxemos debido a que, bueno, entendemos que neste concello, que é un concello que ten bastante biomasa, pois, bueno, moitos sitios onde se están a cortar a madeira por parte das empresas e detectamos que moitas veces, cando veñen, pois, os nosos os camiños que son de titularidade municipal e os que son das comunidades de montes, pois detectase que quedan, pois, moitas veces feitos un desastre. Entón, entendíamos que era de importancia regular esa situación para que, desa maneira, pois, teñan que cada vez que veñan a cortar, nos poidan avisar, poidan, pois, arranxar os desperfectos ou os destrozos que fan. Entón, pois, bueno, fixemos ordenanza, tendela todos na documentación, entendemos que era algo de suma importancia. O que vamos a facer, unha vez aprobada, vamos a pasarlo a todas as comunidades de montes, se lle vai a notificar, e, bueno, poremos tamén bandos e demais, e tamén incluso se lle falará cas empresas que sabemos que están operando e cos presidentes para que se lles comunique a ordenanza e teñan que cumplila. Desta maneira, o Concello non este gastando un diñeiro que en camiños que estamos arranxando e que despois veñen e se destrozan, con o cual é para facer unha mellor gestión do orzamento do diñeiro deste Concello. Algo que decir? Sí. Nada, a ver, nos falamos esta semana con Miguel Ojea, que é o presidente de FEARMAGA, que é a Federación Empresaria de Aserradeiros e Rematantes de Madeira de Galicia. Nos dice que hai 148 ordenanzas municipales e que, claro, a Federación está recorrendo todas, porque, claro, que depende do Concello, da localidade donde as empresas teñan que ir a facer estes traballos, pois, claro, en cada sitio hai uns requisitos. Entón, o que nos dice é que no día de onte se reuniu en Santiago coa Consellería e coa FEGAM para chegar a un acordo e facer unha ordenanza única e que os concellos se adhieran a esa ordenanza. Entón, creemos que é interesante que si sale que nos adherirse, vamos a apoiarla, si queredes que salga adiante vamos a apoiarla, pero no momento en que salga esa ordenanza conxunta para que todos os concellos se adhieran, pois, adherirse a ela, deixar isto a un lado. Para facilitar as empresas, sobre todo as pequenas empresas, que se lle pide un montón de documentación, entón en cada sitio é unha cousa que se fotos, bueno, X, o que sea.
Entón, facilitar é que en todos os sitios sea igual. Recollo a proposta, sí, parece unha boa idea. Non teño conocemento de que ayer se fixera eso, estou me enterando neste momento por ti, pero tamén digo que a ordenanza en sí, e as ordenanzas, como sabéis, pois en calquer momento se poden modificar, volvendo a traer un pleno, con lo cual entendo que isto vai ser un traballo xa anticipándonos, facendo xa o noso traballo que nos compete ao Concello de Vilar de Bos, alégrome que o fixeran, porque creo que isto, pois, como con todo, entendo que as ordenanzas, cada concello ten as súas peculiaridades, pero entendo que a veces hai como unhas generalidades e todos nos adiramos para que as empresas pois, teñan o mismo, bueno, pois, a mesma burocracia. É unha ordenanza moi sinxela, non pedimos grande documentación, creemos que pedimos a imprescindible para que se poida cumplir e que pois, a cousa vaya o mellor posible. Entón, pois, en principio, vamos a someter a votación, por, como te digo, ir adiantando que o traballo, e despois, o día que veña ese convenio, proposto dende a CEGA e os concellos, pois, evidentemente, nos vamos a adherir, como non podía ser de outro xeito. Votos a favor? Unanimidade. Pasamos ao punto número 5, consulta pública previa se procede sobre a aprobación da ordenanza reguladora do acceso ao uso das vivendas sociais de titularidade do Concello. Vale, chegado este punto, entendíamos que, bueno, pues era necesario, como veño dicindo, dende que entramos neste Concello, que é fundamental e imprescindible sacar adiante as vivendas do colexio, xa que levan, como decimos, dende o ano 2019 paradas e sin ocupar, sabendo pois, as necesidades que as que conta este Concello do tema vivendas sociais, así o dice, entón, pois, as necesidades sociais que as que conta este Concello. Isto como un documento que entendemos que é importante, un documento, todos os documentos evidentemente teñen a súa importancia, pero considerábamos que que vai a ter un impacto totalmente no social, porque na vida das persoas, para as persoas que ocupen, é económico, para as mesmas, entendíamos que había que facer pois, unha consulta pública, nos traemos un borrador da ordenanza, pero sobre ese borrador, pois, por primeira vez, queremos que, bueno, pois se abre a cidadanía, pois, o poder participar na vida pública, que entendemos que é necesario en aras da transparencia e de que o documento quede o mellor posible, pois vamos a intentar que a xente participe e leválo, pois, facer a votación para, si queréis que isto vaya a unha consulta pública. Algo que decir? Pois sometemos a votación para a consulta pública da aprobación da ordenanza reguladora do acceso ao uso das vivendas sociais de titularidade municipal do Concello de Vilar de Bos. Votos a favor? Unanimidade. Pasamos ao punto número 6, recoñecemento se procede do complemento de tesorería. Tedes no expediente da documentación do pleno un escrito presentado pola secretaria interventora deste Concello, María Jesús Romero Chillón, no que, bueno, neste punto pouco teño que decir. O único que teño que decir é que a xente, cando fai o seu traballo, ten que cobrar por o mesmo, e a secretaria, dende a súa incorporación neste Concello no ano 2023, en xuño, pois ven facendo os traballos e as funcións de tesorería sin recibir ningunha gratificación. Entón, pois, evidentemente, entendo que a xente, cando traballa, hai que pagarlle. Algo que decir? Algo que decir? Nada? Pois procedemos á súa votación. Votos a favor? Unanimidade. Vale. Pasamos agora ao punto número 7, mocións. Temos unha moción que presenta o Grupo Municipal de Vilar de Bos, Interior Galego Vivo. Doulle a palabra a Tamara para que faga a súa exposición. O acceso ao sistema de dependencia e discapacidade. Esta modificación, bueno, fíxose nun intento ou en aras a reducir a burocracia, algo que a nós non nos parece mal,
pero que sí que as medidas que contempla esta modificación é a supresión na solicitude da discapacidade e da dependencia dos informe social e do informe médico. O informe social, como sabemos, é un documento que só podes pedir un traballador ou traballadora social colexiado, era un pouco non o requisito que facía que a xente tivese que pasar polos servicios sociais para a solicitude da discapacidade ou da dependencia. Unha vez que unha persoa ven os servicios sociais, non só ven a cumprir meramente un trámite burocrático, sino que se entende que hai un profesional de referencia que é o que os asesora un pouco non nese proceso de solicitude sobre os servicios disponibles e o que se adapta mellor a cada unha das situacións. Suprimindo este requisito, pois, obrigatoriamente xa non é pasar polos servicios sociais, o cal, pois, o que nos parece que é unha porta máis para a privatización de unha solicitude que non debería ser así, como pasou no seu día co ingreso mínimo vital. É dicir, ao non ter a obrigatoriedade de asistir pois nin os servicios sociais, nin as oficinas da Seguridade Social, pois moita xente, para axilizar e reducir tempos, pois o que terminou foi indo, pois moitas veces a gestorías ou asesores legais a ter que pagar por un servicio que non debería ser así. Por eso, traemos esta moción ao pleno, non? Para o seu debate e a súa sometela a votación, para instar a Consellería de Política Social e Igualdade a revogación dos cambios impostos na solicitude dos procesos de dependencia e discapacidade, instar a Xunta de Galicia a creación dunha estrategia galega de servicios sociais en diálogo co sector e instar tamén a Xunta de Galicia a mellorar o sistema de financiamento dos servicios sociais, que debería ser o que debería facerse, non? En vez de suprimir este paso polos servicios sociais, o que debería reforzarse é o financiamento dos servicios sociais municipais en diálogo coa CERAM. Creo que está bastante claro, un pouco máis hai que comentar. En parte da moción estamos de acordo no que o punto dos non creo que a Consellería está facendo un traballo para mellorar estas relacións e para reducir eses tempos de espera, porque, bueno, como tú dixeste, reduce a burocracia, tamén permite solicitar valoración de dependencia e discapacidade, a vez habilitará a homologación, reforzaron servicios sociais e reforzaron, e con esta supresión de burocracia, por decirlo de alguma maneira, xa se conseguiu axudar a esas 1000 persoas que conseguiran esta homologación. Creo que ese traballo sí que o están facendo ben, hai que dar plazo tamén, creo que en xaneiro hai que mirar como vai o tema. Entón, nese punto 1 non estamos de acordo, pero no punto 2 e no 3. Bueno, decir que evidentemente a moción creo que é bastante clara, que se recolle o sentido da mesma. Primar os servicios públicos, está claro que os temos que primar, porque os servicios de proximidade dos concellos, como neste caso, como é a traballadora social, que é a referencia dun concello, a entrada e a porta de entrada aos servicios sociais, pois evidentemente quitarlle, creo que esta función, pois ao final o que estamos facendo un retroceso, porque cando veñen a facer as valoracións técnicas por parte dos técnicos da Xunta directamente, sin coñecer o que é a persoa, o seu ambiente, a súa vida, como pode coñecer a traballadora social dun concello, pois pola proximidade e por todo, polo diario, non? Por ese contacto diario, pois entendemos que aí se poden perder a hora de as valoracións técnicas, podemos perder, así o dice, informe social, en que se de tipo social e de proximidade. Entón, entendendo que esa función lle correspondería ás traballadoras sociais, pois creo que aí non estaríamos moi de acordo en ese caso. Como ben dices, si que a Xunta quere homologar ou facer todo no mismo trámite, a discapacidade, ao grau de dependencia no mismo acto. Eso sí que entendemos que é axilizar, pero aínda así, hoxe a Xunta de Galicia ten unhas listas de espera terribles, están esperando para as súas valoracións máis dun ano, o cal entendemos que todavía hai que facer moitísimo máis esforzo, porque realmente se queda xente no camiño sin optar a reconhecer. Alguna cousa máis? Está claro, o sea, quero dicir, todo o que sea reducir burocracia, estamos de acordo, pero que non se pode, baixo o noso concepto, é reducir ou suprimir un informe profesional, que é o profesional de referencia dos servicios sociais, o profesional de apoio,
facelo tamén un pouco sin diálogo como se fixo co sector, neste caso, por a parte que nos toca, co Colexio Profesional de Traballadoras e Traballadoras Sociais de Galicia. Entonces, decir, as cousas haber que facelas, reducir prazos e reducir burocracia tamén, pero tamén hai que reforzar o financiamento dos servizos públicos, reforzar o persoal que xestiona todas estas prestacións, dende os servicios sociais comunitarios básicos, específicos e os especializados. Bueno, dito esto, procedemos entonces a... Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Actividades de control, o punto número 8, acción de compra dos decretos de alcaldía. Como puideron comprobar na documentación deste pleno, porque agora, evidentemente, como todos saben, xa contamos cunha secretaria interventora a xornada completa neste concello, fundamental para poder sacar todo o que estamos sacando. Quero dicir que, hai moitísimos resolucións dos decretos de alcaldía, todos, sempre digo o mesmo, cada vez que os firmo automáticamente tendes acceso á información ao mesmo momento que eu a estou firmando. Dos decretos, para destacar os máis importantes, considerando para este concello, decir que agora mesmo se nos conceden 4 persoas do programa de APROL, de emprego, do fomento de emprego. A verdade que é unha mellora, porque o ano pasado concederonse 2 e para este ano temos 4. Tamén comentar que este concello detectamos o ano pasado que nos estaba, por parte da empresa, que ten unha torreta no término da comunidade de Montes de Soutochao, non estaban pagando nada e tiñan enganchada ao tema da luz a esa torreta. Desconecíamos, non había ningún tipo de expediente, que viñeran falar co anterior alcalde, pero evidentemente as cousas nun concello non se fan así. Entón, fixemos un expediente con eles, despois de varias negociacións, un expediente bastante grande, conseguimos que empecen a pagar eso como mínimo o tema da luz, co cal fixose un estudio co que eles estaban gastando e, agora, anualmente, 2.938,55, que é un diñeiro que benvido sexa para nós. Ya maiores, evidentemente, en negociacións, porque a lei así non lo dice, conseguimos que se nos vai a pagar, fixemos un contrato, os 4 anos anteriores, porque entendemos que os 4 anos era o único que por a lei que podíamos solicitar e van a pagar. Vannos a pagar 11.000 e pico euros pola torreta de Soutochao e cada un terá que pagar o deles e non o concello estar asumindo aínda por riba os costes das empresas. Evidentemente, eso non podía ser. 11.754,20. Tamén comentar que, está o plan Cooperou, da Diputación xa empezaron co tema das obras, e pouco a pouco, como xa saben, o proxecto de saneamento para unha fosa séptica na Flaira, un saneamento na Veiga e un abastecemento da auga para Vilar de Cervos ao cementerio. O proxecto de pavimentación nas calles que quedaran na primeira fase de Soutochao, Tomonte e Santa María. E tamén se está xa traballando no depósito da auga de Santa Comba. Eses serían os 3 proxectos que este ano encadramos no plan Cooperou da Diputación. Tamén houve un proceso neste concello para unha persoa máis, a 6 meses que todavía está parado, pero que se vai xa, en canto se resolvan os 2 de APROL, vamos a seguir con ese, para poder facer a contratación. Comentar que a través da subvención de Agader se nos concederon o plan de camiños para este ano, 62.000 e pico euros tamén. E a través da asociación do GDR Monteval, este ano saliu bianual, vamos a facer o parque infantil de Flor de Rei
e todo o que é aquel entorno para quitar aquelas madeiras que a verdade que están bastante peligrosas e viñanolo demandando os veciños do pobo e vamos a facer eso. Tamén comentar que este ano se conseguiu a subvención para a ludoteca dos nenos e nenas vai a ser no día 23 deste mes, estamos ahora mesmo para hoxe, entre hoxe e mañá, lanzar e abrir o período de inscricións. Este ano vai a ser gratuito. O ano pasado tivéramos que pôr unha tasa porque non recibimos subvención, apenas unha pequena subvención da Diputación, pero evidentemente o coste era moi grande, tiveron que os usuarios contribuir. Este ano vai a ser gratuito porque conseguimos a subvención de corresponsables de 8.095 euros, co cal vamos ampliar nunha hora máis a ludoteca todos os días, vai a ser de 9 a 2 e a maiores ampliamos dende o día 23 de xuño ata o 5 de setembro, porque é ludoteca de verán, pero é un programa para a conciliación da vida laboral e familiar. Entón, este ano, pois, esforzámonos máis, fixemos unha memoria moito máis basada para que se nos deran esas subvencións e este ano, pois, conseguímolo. Tamén comentar que estamos ca obra da piscina, como ben viron todos, unha obra necesaria absolutamente porque cada vez que se iba á piscina íbase nun chan de terra, o sea, nun chao, nun firme de terra e evidentemente pois, era bastante, estaba como bastante abandonado e este ano vais a facer todo hormigonado, vais a facer varias actuacións na piscina para que poidamos disfrutar dun verán todos e todas, moito mellor os que queiran ir á piscina. Tamén comentar que estamos co proceso, este ano sacouse a licitación, estamos ata este venres, o bar da piscina sacouse a concurso, todavía estamos no proceso, e, bueno, só vai a ter o horario que compre na piscina, que en principio vai a ser de 3:30 a 8:30, non se vai alargar ese horario para non perxudicar os evidente os bares da zona, como dixen sempre. E, en principio, se serían os decretos de alcaldía. Vale, despois entendo que en rogos e preguntas, se querendes facer algunha alusión, seguimos. Bueno, ahora vamos a facer, vamos a meter un punto que está en consenso con IGV, co Partido Popular, que vai a ser unha declaración institucional en apoio ao manteñemento das frecuencias dos tres na estación da Gudiña e Portas de Galicia. Como ben saben todos, pois evidentemente estamos nun momento de ter que loitar polo noso. Eu como alcaldesa, e todos saben que me reunín en Madrid porque así mo pide o alcalde da Gudiña, se o podía acompañar, evidentemente, cando alguén che pide eso, pois non tens máis que ir, e a verdade é que foi unha cousa, unha reunión moi frutífera, pero todavía non temos nada. Entón, cando non se ten nada, temos que seguir pelexando polo noso e polos intereses dos veciños e das veciñas. Por que facemos unha declaración institucional? Porque entendo que isto non pode ser un tema de partidos, nin sacar rendicións políticas, nin rendementos políticos. Entendo que temos que estar todos a unha e despois xa cada un que actúe como crea convinte. Paso a lela. O Pleno do Concello de Vilardevós, reunido en sesión do 5 de xuño de 2025, quere trasladar o seu apoio firme ao mantemento das frecuencias ferroviarias que operan na estación da Gudiña, unha infraestructura que a veciñanza deste Concello utiliza e precisa de maneira habitual. Como administración local, temos a responsabilidade de poñer por diante os intereses e necesidades das persoas que viven no noso territorio. A modalidade é un dereito ou un servicio esencial para garantir a igualdade de oportunidades, o acceso a recursos e servicios e para contribuir á calidade da vida da poboación. A estación de Agudiña representa para Vilardevós unha conexión vital co resto do país. Son moitas as persoas da nosa vila que empregan este medio de transporte para desplazamentos por motivos laborais, sanitarios, educativos ou familiares. Manter unhas frecuencias axeitadas e, por tanto, é unha cuestión de equidade territorial. A Corporación Municipal deste Concello e desde o máximo respeto institucional considero que é o noso deber defender con responsabilidade e sentido construtivo os dereitos da nosa veciñanza, independentemente de cal sexa a cor política ou a entidade que tome as decisións. Esa defensa non é contra ninguén, senón a favor dos nosos veciños e veciñas. Por todo isto, o Pleno do Concello de Vilardevós
Manifesta o seu apoio á continuidade dos servicios ferroviarios que actualmente operan na estación da Agudiña, Portas de Galicia, solicita que se garanten as frecuencias suficientes que permitan á veciñanza de Vilardevós unha mobilidade digna e útil tanto en sentido de ida como de volta. Fai un chamamento á cooperación entre administracións e empresas públicas para preservar este servicio esencial e estudar melloras que respondan ás necesidades reais do territorio. Acorda dar traslado desta declaración á Delegación do Goberno de Galicia, á Subdelegación do Goberno de Ourense, á Xunta de Galicia, aos concellos da contorna, á Renfe e aos medios de comunicación. Que se recollen ante, creo que non se hace votación. Simplemente está consensuada con todos os partidos. Non oiches, Lin, a Corporación Municipal... Home, xa non leín a alcaldesa. Isto non é unha cousa da alcaldesa. A alcaldesa, sí, como representante institucional. O ler, xa lín a corporación. Pero como non supongo a alcaldesa, cambiastes eso. Sí, por eso xa lín eso. De feito, Adriana ayer me comentou ese ápice, evidentemente, lle dixen que sin problema ningún. Puxose, creo que a alcaldesa, un pouco porque, como alcaldía, teño a representación institucional deste concello en aras de non ser eu a que lidere, pero sí, isto vai a través, que quede claro, da Corporación Municipal sin colores políticos. E como alcaldesa o teño que defender. Vale. Antes de pasar a rogos e preguntas, voulle a contestar o Partido Popular. Se nos presentou algúns escritos, entonces, pois, un deles foi, pedíasenos copia dos orzamentos solicitados para a contratación de suministración e montaxe de 6 cociñas para as vivendas do Colexio de Vilardevós. Bueno, dixenlle que logo hai outra de referencia tamén á varanda do forno de Lamardeite. Tivemos que pôr unha varandilla no forno e en todo o que é a contorna da fonte. Vale, comentarlle, primeiro, os orzamentos para as vivendas. Bueno, como ben sabe, en relación coa pregunta, pois entendemos que, en primeiro lugar, estamos a falar, fixos un contrato con unha empresa que está neste concello. O de pedir orzamentos cando é un contrato menor de 15.000 euros, todos saben que hai un artigo, que entendo que o coñecen, que é o 112 da Lei 9/2017, no que dice que, cando estás nun contrato menor, segundo a Lei Contratos do Sector Público, neste tipo de contratos non é obligatorio solicitar varios orzamentos, nin abrir un procedemento competitivo. A adxudicación pode facerse de maneira directa, sempre que se respete o límite económico dos 15.000 euros que lle comentaba e se xustifica a elección do proveedor, como se fixo neste caso. En segundo lugar, a empresa elixida, que é Xelmiña, que é a única empresa que traballa facendo, pois, os mobles para cociñas, vale? Neste concello. A empresa elixida está ubicada no noso propio concello, como ben lle digo, e é a única deste sector que está traballando aquí e está dando emprego ás persoas do municipio. Ademais, está a retomar unha actividade de mobles que entendemos que, bueno, consideramos algo pois moi positivo. Apostar pola reactivación dun sector productivo como este, dende o local, é unha boa nova, pois tanto económico como lle comentaba para o tema social. Entendemos que merece un apoio institucional sempre dentro do marco da legalidade. En este caso, evidentemente, como non pode ser de outro xeito, estamos dentro dese marco. En terceiro lugar, sobre a diferencia de precios e das propostas, había outra proposta de menor precio, pero, como ben lle indico, a xustificación de habelo feito con esta empresa é a que estou relatando. Hai que ter en conta que non estamos a falar tamén dun mobiliario convencional, porque, como ben saben, as casas do colexio van a ser ocupadas pois por varias persoas que poden pasar por aí. Entón, entendemos que os muebles teñen que ser unhos muebles que garanten unha calidade e unha longa durabilidade. Estamos a falar non de móveis en sí, porque cando se pediron os outro orzamento tamén fixeron, non eran modulares, vale? Por chamalo de algún xeito, eran muebles feitos como a medida. Pero neste caso cambiamos a idea a que foran muebles modulares porque teñen un maior longa vida e a maiores para o sitio que eran encaixaban moitísimo mellor.
aparte están, pois eso, deseñados para espacios reducidos e con criterios, pois como lle digo, de durabilidade e resistencia. Trátase das vivendas sociais, a elección non se fixo simplemente en base ao precio, como ben lle estou dicindo, o máis baixo, senón atendendo a calidade e adaptación real das necesidades do proxecto. Isto supón corrixir erros e omisións. Volvemos volta cas casas, como ben lle dixen, o Partido Popular dende o ano 2019 tiñas rematadas ou presuntamente rematadas, cousa que descubrimos que hai cousiñas e obras todavía que facer, neso estamos, como dixen noutro pleno, pois o extractor da campana non quedou feito, agora, dende o ano 19, o ano que estamos, xa na nosa chegada, as tellas levantáronse e temos que equiparalas co mobiliario e tamén cos electrodomésticos da cociña. Dito isto, tamén dicir que se ganou o xuicio que había denunciado a empresa construtora no mes de xaneiro, xa creo que comentei no pleno anterior, e non tivemos que desembolsar nada por ese xuicio que reclamaban máis diñeiro pola construción desas obras. Algo que decir? Sí, que eu simplemente che pedín ver as ofertas, entón queremos ver. Díceme que só había unha, pero hai dúas. Sí, teño unha metida, vale, sí, non as teño aquí. Vale. Queremos ver as ofertas. Vale, bueno, dígolle porque sempre teñen un doble sentido en moitas cousas. Pois doulle o doble sentido porque hai unha historia neste concello, entonces quero lle dar ese doble sentido. Por suposto que lle dou. Nós temos dereito a ver expedientes, sí, pero como lle digo, sí, podo yo pasar, pero como lle digo, como non hai obligación de pedir orzamentos, doullos, eu voullos a dar, pero que obligación non hai de enseñarlos, pero eu voullos a dar en aras da transparencia. Pero se tú non os pides, a tua resposta non pedimos máis que un presupuesto. Vale, sí, por suposto. É que a pregunta é clara, vista a solicitude, o sea, o que queríamos era ver os orzamentos solicitados para as vivendas. Hai que hai tres, só queremos ver os orzamentos. Vale, por suposto, despois de acabar o pleno, sube comigo ao despacho, por suposto que llos enseño sin problema ningún. Ou suben todos, sin problema ningún, que xa o fixamos ao acabar algún remate, que quixo ver algunha cuestión e a subo ao despacho e os enseño no momento, porque este concello non ten nada que ocultar. Vale, o orzamento da varanda, só hai un orzamento para a varanda de La Mardeite. Non pedimos orzamento. Vale, dígolle cal é. Queremos ver o expediente administrativo. O expediente ou os orzamentos, que quere ver? O expediente de haber posto esa barandilla, que xa deixo claro, porque hai unha concejal que é dese pueblo, que en ningún momento estamos en contra de que se coloque esa barandilla, o forno de La Mardeite, como a fonte está no catálogo de Patrimonio Cultural da Xunta de Galicia, vimos esa entrada en Gestiona e simplemente queremos ver o proceso administrativo. Vale, pois eu comento yo no pleno. Eu comento yo. Baranda como se necesita en calquer outro pueblo. Vale, o que tú dices, temos acceso a todos os decretos e a todas as resolucións da alcaldía. Entón, vémola, preguntamos por as que... Perfecto, eu lle respondo. Sí, teñen todo o dereito de ver todo. Pero cando facemos unha resposta, unha pregunta por escrito, pedimos resposta por escrito, que se nos conteste por escrito, e se nos vades dar acceso a ese expediente, non lo dedes. Non temos por que esperar ao pleno e que nos contestedes aquí, que me parece perfecto, se non pasa nada, e que despois nos vades dar acceso a ese expediente. É alargar. Vale, se nos... Vale, non, problema non hai ningún, de feito estou dicindo... Claro, vale, pois dígolle porque eu, como quero dar máis explicacións que non só darlle eso, por eso traigo estas outras preguntas, se lle contestou por escrito, ben o sabe, outras cuestións que preguntan, pero entendemos que estas dúas se podían traer a un pleno para facer aclaracións, que creo que é o lugar onde temos que aclarar as cuestións. Entonces, lle digo, o tema de La Mardeite, evidentemente hai patrimonio, pero Juan, que é o técnico de urbanismo, fixo un informe, vale? O sea, foi o que asesorou para decir que, a ver, está recollido en patrimonio, cual era o que se podía pôr aí. Iso fíxose porque a directora dun obradoiro, estando ali, un día vendo o forno, foi ela a que deu conta que aquilo estaba peligroso. Entonces, evidentemente, naquele momento, vendo eu ali no sitio, confirmamos que sí, e se falou pois co técnico de urbanismo e por iso se colocou. Vale, siguiente.
non é máis. No, pero estou eu contestando. Antes de chegar aos rogos, teño que facer unhas aclaracións pertinentes. Vale. Isto por outro lado. Bueno, quero decir que ustedes me fixeron unha pregunta, non recordo xusto en que pleno foi, fará 2 plenos, que sacaron un vídeo no Facebook, que se lles oía falar detrás, dun vertido en Terroso. Usted me fixo unha pregunta, pois non sei se foi no último pleno, se non recordo mal, ou no anterior, e usted me preguntou como estaba ese expediente da Confederación da Hidrográfica. Despois de salir aquel vídeo, tivemos unha denuncia. As denuncias foron anónimas, pero me sorprendía porque me coincidían os tempos. Non podo decir quen foi, pero houve unha denuncia. Nos a esa denuncia, como xa lle contestara, e xa sabían, eso ibas a arreglar, porque xa tiñamos naquel momento os fondos do Cooperou da Diputación, e eso xa estaba previsto para facer. Ustedes xa sabían, entón non entendo aquel vídeo cando xa sabían que esa obra se iba a facer, porque era de urxencia e era un saneamento que estaba vertendo, evidentemente. Pois comentarlle que deses lodos, este Concello agora propuxeron unha multa de 2.000 euros por un vertido que xa está feito, se lle pasou o proxecto, se lle pasou o remate da obra e despois nos ven esa multa. Nos, evidentemente, nese momento recurrímola, evidentemente, fixemos as alegacións oportunas, se nos aceptaron en media, pero ainda así, agora se nos presenta unha multa. La sanción de la multa, a pesar de ter todo feito, de 500 euros. Si decimos que esa multa pues nos dice, si el infractor reconoce voluntariamente su responsabilidad, pues fainos un 20% de desconto, quedarían 400, e si a maiores, pois, reconocemos pues un pago voluntario, tamén nos fan un 40, con lo cual 300 euros. Xa creo que desto eu ainda vou a mirar para poder seguir insistindo para que non nos metan esa multa de 300 euros, pero que entendo que pouco favor lle fan a este Concello cando ustedes sabían de sobra que eso estaba proyectado e era inminente o seu arranxo. Entón, creo que ter que pagar, pois agora, que como ben digo, vou a seguir insistindo e facendo máis alegacións hasta a última instancia, pois ter que pagar 300 euros, que boa falta nos fan para un montón de cuestións que temos sin facer. Agora vou a contestar tamén a unhas alegacións. É que ustedes salen nese vídeo. Claro, que o vídeo gravámoslo nós. Claro, con unha serie de persoas. A nos chamaron os veciños. Claro, e quen denunciou, sabendo ustedes? E cando lle chaman os veciños, cual foi a súa resposta? Facer un vídeo a polo nas redes será chamarme como alcaldesa deste Concello e decirme o que... Os veciños fartáronse de chamar ao Concello e de por reclamacións e non fixestes ni caso. Vamos a ver. A única reclamación por escrito é de un veciño, que non teño que dar o nombre de naide nun pleno, é dun veciño, o día que veu aquí veu unha vez a falar comigo, ese día lle dixen que evidentemente eso era unha urgencia, pero como comprenderá, usted ben sabe como collín eu este Concello a súa chegada. Cando se aprobou o plan Cooperou e tiñamos o diñeiro para poder facelo, porque naquel momento non había, e usted sabe o de sobra, porque tuvemos que pagar a campaña electoral, e repito, do Partido Popular, 100 e pico mil euros, con todas as facturas que había sin pagar no rexistro de entrada en FACE, que nos íbamos, só en FACE xa yo dixen varias veces, había 500 e pico mil facturas desde o ano 2022 sin pagar aos proveedores, que arruinaban as empresas, temos que volver a eso. Cando veu ese veciño, con ese problema que me parecía grave e urxente, díxenlle que en cuanto se poidera. Foi a primeira obra co plan Cooperou que se axudicou, e ustedes o sabían. E cando alguén, desde unha institución, o Concello, que non é meu, que é de todos, se faga unha gestión para todos os veciños, se lle dice que eso se vai facer, agora estas multas, pois non sei a que veñen. Como lle dixen, non sei quen puxo a multa, é anónima, pero me coincide en tempo que ustedes públicamente graban un vídeo do vertido e xusto correlativamente se ven dado todo o expediente. Que mo quere? Que máis quere que lle diga?
Algo máis? Seguinte punto, que quero facer unha aclaración. O Partido Popular preséntanos pois unhas alegacións a unha RPT. Un RPT é un documento público, é un documento que teñen que elaborar, que están obligados os concellos a facer, e moitos concellos o están facendo. De feito, un deles, a Mancomunidade, estamos traballando sobre a RPT da Mancomunidade, o Concello de Riós aprobou unha modificación que xa tiña, a Gudiña tamén acaba de aprobar, e todos os concellos temos a obligación de facelo. A secretaria interventora deste concello xa se falara ano pasado e o deixou, simplemente me informa, Eva, un RPT é un documento que hai que ir haciendo, pero, evidentemente, ela infórmame. Como non temos chegado a RPT, e todavía non, porque todavía o documento está en análisis, está todavía elaborando os informes oportunos, pero é un documento RPT. Eu son, como ben saben, estou en excedencia por ser a educadora familiar deste concello, e estou legalmente sendo a alcaldesa e facendo a miña responsabilidade. Evidentemente, como son a educadora familiar en excedencia por comisións especiais, ese expediente, igual que fixen co expediente de estabilización deste concello que foi delegado en Tamara, agora este expediente foi delegado en Marina, porque son parte implicada por ser a educadora. Bueno, falando, cando se delegou o expediente, evidentemente, eu lles dixen que na mesa, ou un expediente dun RPT, ten que ir a unha mesa de negociación, porque ese é o trámite legal. Esa mesa de negociación está formada por 4 sindicatos que se convocaron. E nas mesas de negociación solo operan os sindicatos. Pero, en aras da transparencia e das dudas que puideran ter, e porque é un documento técnico que o fai unha empresa, que é a mesma empresa que o está facendo a maioría dos concellos, en este caso, como ben sabe, a Diputación tamén está en RPT, así mo trasladou o presidente Luis Menor, que están facendo a RPT con esa mesma empresa, que é unha empresa que se dedica a eso. Para que puideran aclarar dúdas e todo o que ali consideran, evidentemente pedín que nesa mesa de negociación estuvera o Partido Popular, IGV e, bueno, a secretaria, que é a que ten que estar, Marina como representante do expediente e todos os sindicatos. Desa mesa de negociación pedíronse que se fixeran unhas alegacións, porque evidentemente pódese alegar, para eso son as mesas de negociación. Unha vez que acaba a mesa de negociación, tiñan un plazo para alegacións. Bueno, pois, o Partido Popular presenta unhas observacións e suxestións, vale, que pouco me parece a min que estas observacións e suxestións, máis que ser. Un RPT, quero aclarar, un RPT é unha relación de postos de traballo, non teñen nombres. E máis, ustedes aquí, en todo este escrito, solo fan atacar a posto de traballo da educadora. Compraría yo relatos se ustedes solo atacan a educadora, pero é que usted aquí mezcla educadora e alcaldesa, con lo cual está personificando na miña persona. O escrito é de gravedade, sí, botas maus que están acostumbrados a ir, e este concello ten unha historia do Partido Popular contra os traballadores. Entón, sí. Porque aquí non vamos en contra de ningún traballador. Ahora paso a ler o escrito. Vou a ler o escrito. O que facer con ese RPT era sangrante. Así que... Ahora lle dou a palabra, se me permite. Ahora usted alega. O Grupo Municipal do Partido Popular de Vilar de Vós é consciente de que o Concello debe contar cun instrumento fundamental na xestión do personal das administracións públicas como é unha RPT. Sabemos que a RPT ten que ser un documento que reflexe a organización interna do Concello e as características esenciais de cada posto de traballo, establecendo as funcións, responsabilidades, requisitos e retribucións correspondentes a cada posto. Precisamente por iso a RPT ten que establecer dun xeito claro e obxectivo as condicións laborais e salariais de cada posto, evitando posibles arbitrariedades ou discriminacións. Así que, revisado o documento borrador da RPT, que en líneas xerais consideramos
técnicamente correcto, observamos que dun xeito bastante clamoroso incorre en arbitrariedade no que se refire ao posto de educadora familiar. Que casualidade. E por comparación resulta discriminatorio para os restantes traballadores municipais. A continuación imos demostrar esta afirmación analizando unha serie de datos obxectivos que cremos deixarán en evidencia a cacicada que coa excusa de garantir os dereitos dos traballadores municipais coa aprobación dunha RPT, en realidade é unha coartada para cometer unha arbitrariedade cunha clara beneficiaria. O noso concello ten unha poboación de 1.600 habitantes. Como todos sabemos, é unha poboación moi avellentada que máis de 900 dos nosos veciños e veciñas teñen maior de 65 anos. O contraste máis grande é que os rapaces e rapazas de menos de 16 anos son uns 50. No CIP, Rodolfo Núñez Rodríguez está matriculado neste curso apenas 32 nenos e nenas. A realidade do noso concello, como é de maior parte nos concellos da provincia, e como saben perfectamente todos os grupos municipais, é esa, un envellecemento e menos nenos cada vez. Vemos así que máis da metade da nosa veciñanza son persoas maiores, das que moitas viven soas, e que son grandes usuarios dos servizos sociais e de todas elas potenciarias usuarias dos servizos de axuda no fogar. Así, pois, a maior parte da nosa poboación hoxe precisa a atención dun traballador social, posto de traballo absolutamente imprescindible na nosa realidade de pequeno concello rural. Sei que nesto, absolutamente, todos os membros da corporación, me refiero do Partido Popular, estamos de acordo e coincidimos. Pois vaia, resulta que neste pobo, pois vaia está no escrito, estou lendo tal cual o que pon. Pois vaia, resulta que este posto de traballo tan necesario para atender a maior parte da nosa poboación non se contempla na RPT. E é máis, os seus servicios préstanse mediante personal da mancomunidade de municipios, a que tantas veces se critica dende unha parte do equipo de goberno. Xa nos dirá onde. Pero, paradóxicamente, o borrador da RPT si inclúe o posto de educadora familiar para atender a unha pequena porción do grupo de poboación menos numeroso do concello. E, ollo, tamén pon no escrito, que nós non discutimos que os problemas e necesidades deste grupo de poboación non teñan que ser atendidas. Discutimos que para iso na RPT se contempla un posto de naturaleza estrutural a xornada completa cunha retribución fora de toda lógica, de dudosa viabilidade a longo prazo, que para colmo atópase vacante por atoparse a súa titular en excedencia. A vista está. Ese sí que sería un posto que podería ser cuberto perfectamente por persoal compartido con outros concellos agrupado mancomunadamente, porque afortunadamente os casos que demandan a súa atención non xustifican un posto exclusivo na plantilla do persoal municipal. Sabemos perfectamente que falamos da figura duns profesionais que se dedican á intervención directa no entorno familiar para apoiar a familias en situacións de dificultad ou risco, promovendo o benestar dos menores, cun traballo orientado ás familias, na crianza e educación dos seus fillos. Nós non discutimos a importancia destes traballadores. Somos primeiros en demandar o apoio á familia en risco e traballo na aprobación integral social, da integración social. O que dicimos é que máis que dudoso que este posto concreto teña que ser a xornada completa, pero é aínda máis grave, como se nos pretende decir, que poida ter un horario segundo as necesidades do servicio fora do horario de traballo normal dos funcionarios, abrindose así un traballo aporta un incremento retributivo encuberto pola vía da gratificación por servicios fora da xornada do traballo. Pensamos que isto é totalmente inaceptable. Estamos a falar dun posto de traballo do que non se xustifica en absoluto a súa necesidade estrutural e non se xustifica polo feito de que leva vacante hai 5 anos. Habralle que preguntar ao Partido Popular. Leva máis de 5 anos. Habralle que preguntar ao Partido Popular. Este simple dato deixa totalmente en evidencia a verdadeira motivación que se esconde no feito de querer meter con calzador un posto destas características e cunhas retribucións desproporcionadas no proxecto de RPT que se nos presenta. Pero claro, todo seguro que non ten nada que ver con que sexa precisamente a alcaldesa e traballadora en excedencia que cando deixe ser alcaldosa
vai ocupar este posto e cuxo fantástico soldo van pagar todos os veciños e veciñas de Vilar de Bos. Dende logo que é unha gran casualidade. Usted xa me adivina a min o meu futuro, que me vou incorporar eu ao meu... Ainda non sabe o que eu farei. A miña vida personal, por favor, deixen ao lado de facer bulos. Bueno, a este escrito se lle contesta unhas alegacións desde o Concello, que foille contestadas, que aí o ten, que evidentemente dicen isto como alcaldesa. A redacción do borrador de postos de traballo seguiu un proceso técnico, profesional e transparente, liderado por persoal especializado e revisado conforme a normativa vixente. Teño que dicir que a RPT todavía está en proceso. Non hai nin Adriana, nin IGV, nin Marina teñen o borrador definitivo. Únicamente porque todavía non hai un informe económico por parte da secretaria interventora que o avale. E un RPT son negociacións. Entonces, todavía non hai nada definitivo. Neste borrador non se incluiu ningún posto con criterios personais nin con ánimo de favorecer a ninguén, moito menos a quen é público e notorio, se atopa a situación administrativa de servicios especiais, que son eu. E fora de calquera proceso de provisión ou valoración técnica, xa que as competencias deste expediente, como ben sabe, están delegadas en Marina Lobelace. Resulta gravemente ofensivo e falso insinuar, como se fai nas debanditas alegacións, que se produciu unha cacicada ou unha manobra de coartada para beneficiar esta alcaldía na súa condición de traballadora laboral indefinida deste Concello. Non existe base obxectiva nin xurídica para tales insinuacións, que si poden supoñer un ataque directo á honra profesional e personal. Como representante pública, acepto a crítica política, pero non permitirei acusacións sen fundamento que poidan dañar a miña reputación nin a imaxe deste Concello. Entonces, como ben lle digo, ante isto, o que fixen personalmente, enviei un burofax que o ten a candidata do Partido Popular, enviei un burofax para que se puideran retratar neste pleno. Como ben lle decía, vou a intentar explicarlo da millor maneira posible e como millor sepa. O escrito está cheo de contradicións e descoñecemento da realidade profesional. No escrito quérese limitar o ámbito dunha figura dun programa de educador ou educadora familiar a uns nenos. Ustedes ainda non se enteraron que a Lei de Servicios Sociales da Comunidade Autónoma de Galicia recolle precisamente o que é un educador familiar? Un educador familiar atende a toda a poboación susceptible e vulnerable en riesgo de exclusión social. Non atende a nenos solo, priorizamos os menores. Invito-a, xa o falei ca traballadora social deste Concello, a que usted pida unha cita con ela e que ela lle explique o que fai un educador familiar neste Concello, porque teñen moito descoñecemento. Entonces, mal vamos se ustedes non saben cual é a figura e o traballo dun educador familiar para poder valorar. Eso primeiro. Por outro lado, por que non se cubriu a plaza hasta agora? Non son 5 anos, son 7. Antes de ser alcaldesa deste Concello, como todos saben, estaba en excedencia e era a representante dos traballadores do mesmo. Inda que estaba en excedencia, cumpría ca miña obriga de seguir sendo a representante dos traballadores deste Concello. E vin en muchísimas ocasións co sindicato a reunirnos co ex-alcalde para que precisamente se cubrira a praza, porque el sabía, estaba por escrito, que a miña excedencia era de longa duración. Nunca se nos fixo caso, nunca se cubriu. A miña chegada no ano 2023, un dos obxectivos, e sigue o sendo, é cubrir a praza de educadora familiar, por suposto, porque, como lle digo, invito a que usted fale que a traballadora social e por protección de datos non se poden dar nun pleno, pero xa lle digo eu que este Concello conta con moitísimos casos, muchísimos, e deses lodos de o Partido Popular co ex-alcalde non haber contratado a educadora familiar porque só contábamos con unha traballadora social 2 días a semana, cousa que agora a miña chegada a través da mancomunidade se revirte, témola case todos os días, e ainda así a traballadora social me pide día sí e día tamén
que, por favor, se saque a praza de educadora familiar, que se cubra, porque é absolutamente necesaria. E dice usted media xornada, é que non chegaría nin as 8 horas para facer os casos que temos. Cando eu me fun deste concello, este programa chegou a ter 25 familias susceptibles de apoio. E cando me collín a excedencia, quedaban 18. E sabe o que pasou? Quere que lle diga o que pasou con esas familias? Que se quedaron abandonados, porque a traballadora social non daba feito, lógicamente, 2 días a semana. E gracias a portas abertas que de acción social neste concello botou mau de moitísimos casos e aínda así de outros que non se deron chegado, viñeron consecuencias moi difíciles que nunca habían pasado neste concello. Entonces, de verdad, lle pido prudencia, lle pido respeto a un programa e a un servicio importante neste concello. Eso por un lado. Tamén lle digo, que levouse un expediente no mes, se non recordo mal, no último pleno, non, no anterior, xa foi no mes de novembro. Descubrimos, a secretaria interventora e eu, o expediente onde nos fixeron fixos o educador e auxiliar da administrativa de servicios sociais, era unha ilegalidade. Ilegalidade. Non se había cumplido co plan de estabilización, como tiña que ser. E como ben dice que eu quero meter con calzador, que quero eu o meu puesto, nós podíamonos calar, e iso estaba publicado nun doga, nun boletín, e tirar. Pero inda así lle recordo que estamos nun proceso de estabilización e que a praza de educadora familiar está a día de hoxe concursándose. E usted sabe desde o mes de novembro. Este escrito son falacias e ganas de ir en contra da persona, porque cando non poden ir polo político van ao personal. Sí, non faga así, que ben non sabe que é así. Sobre a mancomunidade, dígame usted donde se falou esta corporación, porque nos mete a corporación, Parte da corporación. puxo parte, diga que parte desta corporación falou mal da mancomunidade. Invito a que mo diga neste momento. Non se vou contestar, Vale. o teu discurso. No, o discurso está claro. Esta agrupación, parte desta agrupación, nego profundamente que nos falamos mal da mancomunidade en ningún sitio, que nos fóramos dun servicio do lixo, como se foron outros concellos, sin cor política, porque ben sabe que outros concellos da mesma cor e tamén tomaron a decisión, e nos igual, fómonos da mancomunidade en aras dunha millor servicio para os nosos veciños. E a vista está a recollida do lixo neste ayuntamiento desde que se cambiou. Eso por outro lado. Con lo cual nego tajantemente que jamás falei mal da mancomunidade, e máis. Usted fala aí de que os servicios sociais, a traballadora social está mancomunada. Leva toda a vida mancomunada. Toda a vida. Nunca este concello tuvo unha traballadora social. Saben o porqué leva mancomunada? Porque o servicio nos sale moito máis económico, porque a Xunta de Galicia só sufraga unha parte e desta maneira, facéndoo entre 7 ayuntamientos, por eso é o sentido da mancomunidade, o pertenecer a servicios que a nós nos fagan un aforro económico e temos un servicio exactamente igual, vale? Eso para outra cousa. Usted dice que eu quero meter esta plaza en plantilla de maneira estrutural. Vamos a ver. Usted non se enterou que no ano 2011, por eso lle digo, a historia do Partido Popular neste ayuntamiento, tuvemos que ir ao xudgado. E no 2011 hai unha sentencia que a praza da educadora familiar se reconoce indefinida por unha sentencia xudicial. Non me coloquei eu na plantilla deste ayuntamiento, que o colocou un xuez. Eso por un lado, vale? Entonces, e despois outra cousa que ainda me parece máis grave. O Partido Popular, no ano 2022, fai unha oferta de emprego público da Administrativa de Servicios Sociais e da Educadora Familiar. Non me coloquei eu, por eso lle digo que son acusacións graves que non lle vou a permitir. Non vou tolerar que se poña en dúbida a miña integridade personal nin profesional.
Non vou permitir que se mesturen responsabilidades políticas con intereses personales. A RPT está sendo elaborada con criterios técnicos. Non vou ser eu a que non recoñezca o dereito á crítica política. Por suposto, ten que haber debate político. Por suposto. E como dixo, é desproporcionada, os sueldos eran desproporcionados. Saben por que os sueldos eran desproporcionados? Queren que yo explique? Porque o Partido Popular, nun pleno, acordou o sueldo do administrativo que hoxe está jubilado. Tróxollo a un pleno, subiulle en pleno complemento específico. E da subida do Partido Popular ao administrativo, que non eran as funcións, como querían decir, de secretario accidental. Non, eran as funcións do puesto, un C1. Grupo C1. Subiron a 25.000 e pico euros a retribución total. Entón, nun RPT, sabe como salven os sueldos? Espero que usted o sepa. Nun RPT vai por categoría profesional e vai por puntos según responsabilidade, dedicación, peligrosidade e penosidade. E dai, o ter o secretario recoñecido e consolidado nun pleno o sueldo, non podemos virnos agora a baixarlle os sueldos aos traballadores, porque por poder todo soporta un papel. Nós vimos aquí con menores sueldos e por supuesto. Pero é que ese traballador que colle ese puesto vai ao xudgado e gana. Nós non temos ganas da mesma historia que tuvo o Partido Popular neste Concello. Cada vez había un xudgado, ter que ir ao xudgado. Non temos ganas disso, nin vimos a quitarlle os dereitos a ninguén. Claro, dáse a casualidade que a educadora familiar é un grupo a dous despois da secretaria, o grupo que a un é a educadora. Pois eu non lle teño culpa. Pero, como ben lle digo, ese puesto todavía está nun concurso. E sobre o que lle decía das insinuacións personais e acusacións infundadas, lamento profundamente que o grupo do Partido Popular utilice un documento institucional para facer alusións directas á miña persona, porque evidentemente quedou claro que son a miña persona, poñendo en dúbida a miña integridade e atribuindo intencionalidades que non se carecen de fundamento, senón que se cruza a liña da crítica lexítima para converterse nun ataque á miña honra. Así que, como lle dixen, guárdome o dereito de tomar as accións oportunas e, como lle dixen, doulle a oportunidade de que ratifiquen a súa postura, porque claramente queda demostrado que isto non é unha alegación a un documento e a uns postos, senón que ten nombre e apelidos e é un ataque directamente á miña persoa que non podo tolerar. Algo que decir? Sí, non vamos a retirar nin punto ni unha coma, o que tienes que facer, xa sabes. Deche nos 5 días para rectificar, non rectificamos, mandan un WhatsApp outra vez que duro Por si non o recibiran. Vale, voulle explicar. Vale, perfecto. Pois, guárdome, evidentemente, eso será xa unha decisión miña o seguir continuar con este tema. Mire, sabe por que lle mandei un WhatsApp? Porque, ao mellor, usted, que non vive en Enxames, está empadronada en Enxames, ao mellor